O primeiro que fixo o Lugo foi marcar. Minuto 6, Iván González vaise pola esquerda, saca ao centro e remate de Azkorra. O 0-1. Os de Setién saíron decididos a romper o partido, pero foi como se unha vez conseguido o obxectivo entraran en fase de relaxación. A piques estivo de aproveitalo o Xetafe B. Minuto 16, penalti riguroso de Marcos Rodríguez sobre Bedoya. Lanza o mesmo xogador. Detén Escalona. Pero o árbitro ordea a repetición. Cambia o lanzador. Agora Rudy envía o balón fóra. Setién protesta e ve o cartón vermello. La verdad es que es difícil aguantarse, ¿no? Cuando ha terminado, ha repetido el penalti y la ha echado fuera, cuando se iba le he dicho que le tirara a él, ¿no? Que tirara él un tercero, ¿no? Y me ha echado. Tras o susto, reacciona o Clube Deportivo Lugo e fai o segundo gol, centra Tornero e remata Azkorra, minuto 34. O Xetafe non se rinda, manda na segunda metade, pero as ocasións son para o Clube Deportivo Lugo. A insistencia do Xetafe ten premio. No minuto 63, Rudy marca, 1-2 no marcador. Volve o Lugo a ter ocasións. Yago puido facer o 1-3, pero tamén Modrego, o gol do empate. E xa nos últimos segundos, Yago viu o cartón vermello. Castigo excesivo pro xogador lugués, pero o partido estaba pechado, valeu o 1-2. Para mí, en lo personal, dos goles que me vienen muy bien y al equipo por los tres puntos que nos han sufrido mucho, como habéis visto, y bueno, pues yo creo que estamos contentos con el resultado.